E cada día te quiero más, obi, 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 oba. ¡Ja! Toma aí! Como que non? Vaya ritmo, non está chevo. Vaya ritmo que temos no corpo. Obi, oba, cunha culler e outra pala. Obi, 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 oba. Xa verás como comezou xe o noso guiso. Guiso de coello, Ollo piollo con isto porque non ten outra medra. Guiso de coello, que vai levar unhas espinacas. Vai levar tamén un pouco de charoubía e vai tomar un piñón por aí polo medio que, como decía meu colega Pitu, pero por que estragas a receita cos piñóns? Non pasa nada, quítallos. E se queres unha amendo, un anacardio, daríame exactamente igual. É verdad que é algo que vai caro, que vai pero así de vez en cando encontrarlo polo medio que ben senda que croca aí. Mirad o que temos por aquí. O primeiro, bos días, enérxicamente vos lo digo porque, claro, non sei se cando eu canto e bailo tamén canta se bailas. Pasaría ou non pasaría? Eu creo que sí. Eu creo que se comezo cantando todo é diferente. Ti imagínate que empezo así. Hola, como estades? Cambias rapidamente e di, ui, que ven o cocón. Non, ven o rapaz do está chebo, o rapaz ou o señor, ou como queras chamar, eu son rapaz para min aínda, que vai cociñar algo que che vai encantar, que ademais podes coller ideas para facer un guiso calquer día, que pode ser de polo, de jaliña ou de coello, dame igual, pero que sempre che vai quedar tan bonito como a min, xa verás. Ti sigue os meus consellos e verás como vai. Mira o que teño por aquí, un pouco de caldo. Neste caso, caldo de polo e verduras. Podería facer un caldo de coello tamén, pero neste caso teño coello por aquí. Dixen, non pasa nada, teño de polo, que consumo máis polo que coello, non sei por qué, polo tanto, que a máis a carne de coello é ben boa. Vamos facer con esta historia unha cousa bonita. Coello por aquí, xa, destronado, perfecto. Eu sempre digo o mesmo, se che gustan os cachos máis pequenos, pois desfanse antes, posiblemente no guiso, pois non queden moito mellor. Eu gustame o cacho un pouquiño grande, esas patiñas, pero podese xogar tamén con elo. Temos por aquí un pouco de fariña para facer ese rebozado, para fritir ou rustrir un pouco ese coello. Temos un pouco de charoubía, que vai facer algo como unha especie de pataca nese guiso. Temos tamén o allo, temos loureiro, temos piñóns, allo porro, temos apio, un chisco de viño, esas espinacas verdes que te quiero verde para acabar a nosa receita. E agora sí, eu a Lidia non lle digo que baile, pero bueno, obi, oba, moi bons días, Lidia. A bailar xa estás ti, bons días. Home, loco, mira. Collese aquí, parece como se fora a barra do bar, non te me movas dai. Fátame, nada. Non vou promover o consumo de alcohol. A copa de viño, vale. Tamén valería, non pasa nada, viño que temos aí para facer un guiso de coello que xa verás como che gusta. A ti o coello gustábache, non? Sí, non me disgusta, sí. A ver, é casi unha carne suaviña, non ten a xente que non lle gusta a carne polo seu bravío, polo sabor así un pouco máis intenso, esta carne suele máis parecido ao polo, quizáis, non? Sí. E sobre todo, a min encántame como guisa, faise pronto, ou de contado, falamos de 40 minutos e selamos ben, está máis que feito. É unha carne que, verdad, que se fora de caza sería moito máis dura, máis prieta, máis tal, teríamos que guisar bastante máis, pero neste caso vai ser unha cousa que vais a facer de contado. Eu sempre digo o mesmo, aquí hai unha forma de facelo que é con un pouco de fariña, un pouco de tal, porque sempre creo que sela un pouquiño máis ese xugos e tal, pero sobre todo porque despois fai máis rezumenta, un pouco máis pegajosiña esa salsa final. Pero se non querexéramos empregar esa fariña para rebozar, tampouco pasaría absolutamente nada. E de feito, que moitas veces falamos, e cando está a Lidia aquí gustame moito máis, porque fala con moita máis propiedade que a min destas cousas, poderíamos empregar unha fariña sen gluten, que a veces tamén a xente di, porque a fariña, tal. Agora xa hai moitísimas cousas no supermercado. Antes non. Antes había que buscar... Tiña non moi complicado antes, a xente que tiña alerxias e intolerancias alimentarias. Xa mesmamente, pola etiquetaxe, ás veces non se sabía ou non saber, non mercaba, xa non é só a ver, senón que a facilidade de interpretación da etiquetaxe ao consumidor cambiou moi. Sí, creo que tamén estamos un pouco máis afeitos a ler, creo que cada vez hai programas como os de cociña no que se mete a unha nutricionista, unha profesional que nos empeza a falar, é como xa non é todo tan novo, non? É unha cousa maravillosa, hai que avanzar e sobre todo nestes lares. Pasa igual ca lactosa ou co tal, que moitas veces empregamos leite e poderías empregar unha leite vegetal e que nós non empregamos tal porque eu consumo leite de vaca, pero non pasaría nada tampouco. Eso que a veces
collo leite de coco, leite de amêndoa e tamén fago elaboracións porque dan o seu sabor, o sea, todo ten o seu truco e a súa gracia. Por suposto que sí, por suposto que sí. Primeiro que vou coller é un chisquiño de pementa e sal, vale? Hai xente, que isto tamén o teño visto, creo que os cociñeiros cada un ten o seu libriño e fai as súas cousas, eso está clarísimo. Ti na casa faino como che dé a gana e como che resulte, vale? Pero hai xente que lle mete un chorriño de aceite para que collan mellor o adobo, o sal, o primeiro. Pero digo, pero se vai ir todo xunto cun caldo, vexo máis pro forno. Que de feito, falando desto, un día teño que probalo. Outro día, vin unha elaboración de forno, vale? E o que facía, neste caso, creo que era un polo, creo que era un pavo, collía maionesa, untaba de maionesa como se fora mantequilla, vale? E despois botaba as especias. Vale? E como que quedaban impernadas, é verdade, era que facía como un pegamento. E digo, para o polo entendo, porque despois vai rustrir, vale, para o polo, para unha cocción no forno, vexo moito máis que pon a ola, que ao final vai levar caldo, vai se cubrir con tal, e non ten tanto sentido. Pero valeríame tamén, que lle puxeras aquí unha pingueira de aceite. O coello, ao final, é unha carne branca. Chámaselle branca porque ten baixo contido en mioglobina, menos que as carnes vermellas, e pola porcentaxe graxa. Ao final ten unha porcentaxe graxa baixiña, igual que o polo, igual que o pavo. O sea, máis magra, poderíase dicir que a carne, o tal, vale. Que dixen grasa. Non, baixo en grasa. Non, está ben, pero a visita máis magra, máis musculada, ao final é un animal que anda correndo e tal, e pouca grasa ten, é verdade. É de fácil digestión, é dicir, en comparación con outras carnes, por iso que para xente que ten doenzas digestivas, pois elles máis doada de digerir. Vale, cando falamos de baixa de metal, é pola grasa directamente. A grasa é o que ralentiza, o que é o que fai exactamente? A grasa é o nutriente máis difícil de digerir. Comparativamente ca proteína e cos hidratos de carbono. Ten unha digestión máis complexa. De feito, xa o vemos cando comemos unha comida social ou imos a casa de alguén, quer dicir que non cociñamos nós, non sabemos o que leva a comida, pero desto que son as 8 da tarde, parece que aínda estou... Resultou máis pesado. Que teño a comida aquí dando voltas. Pois probablemente é unha comida rica en grasa. Vale. Que de feito... Ou que te pasache. Que a veces, ou que te metiste máis de alcohol, tamén pasa, non? A veces. Pero igualmente, ainda que comas moita cantidade de outros nutrientes, dixírense máis fácil. Máis doado, máis xixelo. De feito, os nutrientes non se dixiren todos á vez. Ti podes inserir un alimento que ten diferentes nutrientes, proteínas, grasas e hidratos, e podes dixerir antes os hidratos de carbono que tiñas a comida. O sea, faise como por tandas, poderíase dicir. Hai enzimas específicas para dixerir cada un dos nutrientes, non vai todo a vez. O digo, mira, isto interesante iso, mira, non sabía. Fiando, ás veces, creo que comentamos algunha vez, hai xente que di que a froita como que entorpece a digestión se a tomas na sobremesa. Sí, ou despois da comida, que é mellor comela antes, eso escoiteino moitas veces. Pois mira, seguramente dixires antes esa froita que o aceite que levaba a comida, aínda que tomas na sobremesa. Vale, mira, perfecto. Non se dixire non é o que chega primeiro, vaise primeiro. Eu teño escoitado que, por exemplo, ralentiza o azúcar, non que tal, que ralentiza, que é como que cando lle metes azúcar o corpo despois vai máis lento o azúcar da fructosa e por eso que non é que é mellor comela antes, vai a parida. É das cousas máis fáciles de digerir. Xa falamos máis unha vez. Non ten proceso digestivo case pum, ningún. pa dentro, verdad? De feito, cando tes unha hipoglicemia, que comentamos noutro programa, ti tomas algún azúcar e no momento xa espertaches, xa pasou o sangue, xa está digerido. Ainda falamos fai pouco deso. Os problemas do sobreconsumo de azúcar son outros, pero non, a nivel digestivo, de feito, é das cousas máis doadas de digerir. Por suposto que sí, pois xa sabemos máis cousas, como a casa sempre. De feito, o refraneiro popular para algunhas movidas está guapísimo, pero para outras cousas, xa dixemos fai pouco, falamos do da laranxa. Bueno, refráns, eu entendo que o refraneiro é antigo, non? Non se sabía, cando se fixo non se sabería as cousas que se saben hoxe en día. O que pasa é que os refráns non mutaron. Como? E despois, coita, depende con... Hai que actualizalos igual. Depende con quen fales e con quen fagas algunha cousa, di, pero ti non tens nin idea. Eso xa o sabía a miña aboa. Sí, xa o sei que o sabía, pero... Igual estaría ben actualizar os refraneiros, non? Habría que revisalos. Vale. Imos facer unha cousa. Estámonos guiando por un refráns de cantos anos, eu que sei, cando se fixe. É que é verdade, ao final, información vai cambiando, os estudios valen para algo. O contexto seguramente actual é outro. Exactamente. En esas cousas deberíamos afiar un pouquichiño máis. Mirade, vamos facer unha cousa. Deixame limpar un pouco esa tagua, porque ao final, guiso é guiso, vale? Selar unha carne, darlle unha voltiña, darlle agora con lume ben así bonito, un chisquiño de aceite para que todo vaya no seu sitio e empezar cas verduras. Hoxe, dirá algún,
este tipo que sempre emprega cebola, sempre vai con eso e tal, e hoxe non vai empregar cebola. Non sempre, Bueno, non. Moitas veces empregas fiuncho, empregas allo porro. E ti non sabes unha cousa, Eu estou enganchado ao fiuncho. Xa me di conta. O fiuncho, o xenxibre e a salsa de soia. Vale, o fiuncho, mira, é unha cousa que non coñecía, empezas a cociñar nela, eu fago un rustrido de fiuncho. Sabes os míticos ovos que me dixas que che gustaban con tomate, que fos ovo para que... Sí, porque se pon no tomate xa se fai así como... En vez de cebola, base de cebola, faz unha base de fiuncho, ti non sabes o que me sabe a min eso. A mí tamén, E hoxe por riba, cólleme tamén ese allo porro, porfa. E cólleme ese loureiro, porque ese allo para despois, vale, temos todo por aquí. Porque hoxe imos facer unha cousa de moita xente que controla do coello e tal, que o coello, que é un animal de monte, na que este pode ser de granxa e compañía, normalmente está entre o romeo, o tomiño, estas cousas. Por eso dice que son ervas que llevan moi ben. Agora hai unha cociña bastante preparada para empezar a facer as cousas, como che diría eu, con coherencia, que lle chaman os grandes chefs e historias desas, que din, bueno, pois se a jaliña toma millo, vamos a aportarlle millo ao prato. Bueno, non pasa nada se comes unha pataca, e a jaliña non come patacas, tampouco matamos a ninguén. E que lle botas entón ao porco. É que o che digo eu, que come de todo, verdad? A ver se vai botar as mondas, porque na miña aldea botamos as mondas, está ben afiado. Aí, a ver, que lle botas ao coche? E dirá algún, é que eu cocho só de castañas. Vale, entón, podes un puré de castañas, va ben co cocho, pues sí. Así que esa ben estaría afiando. Bueno, neste caso, vou ir un segundiño, ahora que lle vou dar a volta, vou facer de perruqueiro. Como sabes, tío, o que está enganchado está chevó que ve todos os días, sabe perfectamente que o cociñeiro perruqueiro non pode faltar de vez en cando aquí. Así que, imos un momentiño con esta tesoira a coller esas ervas que sempre lle quedan ben, e que se sabemos un pouco como vai a historia, cando colle un pouco de quecida ou cando espalma, hai varios trucos para estas cousas. Antes falaba con un compañeiro, vale, un magnífico cociñeiro e gran persoa que se chama Rafa, compañeiro noso, que dicía, coñeces este truco? Sabes que era o truco? Aquí xo dixemos, xa dixen, pero ti, que pasa, non ves estar chebo ou que? O de darlle unha palmetada aquí ás ervas para que collan un pouco así como unha fricción e desperten os seus aromas, os seus aceites esenciais. Sí, Rafa, sí, estamos afeitos a todo aquí. Veña, Rafa está ben preto, ti non o sabes, pero anda por aí detrás. Está afiando todo, está mirando como vai. Mirade, isto por aquí, polo tanto, o que vou facer é coller un cunquiño. E facer como a case sempre facemos aquí no Estachebó, igual que falamos dos caldos, igual que falamos das carnes e tal, falar un pouco dos guisos, que non se perdan, por Dios. Non perdades os guisos, porque ademais hai unha cousa que creo que é algo que temos que ter en conta tamén, que fala moitas veces Lidia, porque Lidia, claro, fala desde a súa parte, que é a científica, un pouco máis tal, e falas de liposoluble, hidrosoluble, non sabemos o que é, pero explica ben para saber que moitas desas verduras, se a comemos co caldo, eses nutrientes aproveitamos. Eso é, como é a historia realmente? Sí, aproveitamos parte das vitaminas que se quedan no caldo de cocción, pois empregamos elaboracións onde conservemos ese caldo, pois facemos un mellor uso, non, do valor nutricional. Pero falamos dos guisos, eu sempre recomendo moitos guisos por un motivo. Hai moita xente, hoxe en día eu vexo que é moi habitual, salvo que este alguén na casa que pode adicarse só a cociñar, pois cando traballamos, hai presas, ao final cociñamos no momento. O cociñar no momento deixase de facer os guisos ese tipo de elaboracións, e por eso eu digo, por favor, non perdamos esta maneira de cociñar. E que pasa? Que normalmente ao facer algo rápido faise cousas menos palatables, porque, veña, fago algo a prancha, fago tal... Menos sabedoras. Exacto. E o guiso é algo que podemos facer da noite anterior, é algo que queda ben requentado, é algo que podemos facer en grandes cantidades e conxelar, e un día que temos menos tempo sacamos e non perde apenas, así como outras elaboracións perden conxelada. Sí, señor. O guiso vale ben para eso, e así podemos disfrutar da comida aínda que teñamos pouco tempo para comer. Eu son moi partidaria. Pois eu sempre falo un pouco tamén destas cousas das que fala agora Lidia, que, home, nós, nun momento dado, se facemos un bo pote, un bo guixiño grande, neste caso, isto vai para fácil 4, 5, 6 persoas, se non me quedo, se comes unha salida breve. Eso podelo guardar en ración se vive solo ou en parella e vale para 2 ou 3 veces. Exacto. O sea, non é outra cousa, tampouco hai que afiar moito máis. Un pouco de sentido común. E sobre todo, amor á cociña. Moita xente tamén pensa que os guisos son malos, pero ti pensa,
en lugar de facer isto que estamos a facer hoxe así, facemos o coello á prancha e as espinacas en ensalada. E aliñamos con aceite de oliva, pois a ensalada para facer a prancha. Os ingredientes son os mesmos que guisando ese coello, facendo as verduras de outro xeito. Que pasa? Que nun guiso tamén se integran os sabores. Un alimento colle o sabor do outro. E cando queres echar un pouquiño de pan e vas dicindo, guau, eso sí que é sabedor, que non ten nada que ver. E desfrutamos máis. Os ingredientes son os mesmos. E desfrutar, que é unha cousa que tomamos de coña, desfrutar fai que tamén nos enganchemos a comer un pouco mellor. Porque se algo che sabe, estás comendo tal, é moito máis fácil. Decir, vale, desto voulle meter de vez en cando, un par de veces a semana, se fase uns garbanciños, en plan ben guisadiños, metes aquí un garbanzo e me dá charouvía, tamén valería perfectamente. Pero moita xente pensa que se está bo, non ha de ser bo a nivel nutricional. Sí, non vai a ser, eso é certo, eso teño comentado moitas veces, cuidado con esas cousas. Si sabe ben, non ha de ser moi bo a nivel nutricional. Aquí no está che bo, cociñamos de tal maneira que se pode comer san, vale? E rico e saboroso, e quitándolle estos fíos que trae a veces o apio, vale? Que se cocemos moito non pasa nada, pero estas fibrosidades é mellor quitar así co coitelo, así de sinxelo. Así que eu, con todo isto preparado, vou dar unha batida xa a este allo porro, e con esta batilla que metemos aquí, vou quitar ese coello. Ao final, mirade que tampouco ten moita ciencia, porque tamén hai moita xente que di, pero é moito máis sinxelo facer unha ensalada. Eu non estou de acordo. Porque a ensalada... Depende. O sea, esto casi non lle bota sale. Con todos estes tostados e con todas estas cousas, esto sabe ben. Pero mira, se disfrutas a ensalada, pareceme estupendo. Sí, home, claro. Pero si é unha elaboración que simplemente faz porque rápido de facer e nutricionalmente interesante, non. Vale, porque vas te cansar. Non me vale, efectivamente. Porque vas te cansar. Eu diría, ese dito de si está bo, si sabe bo, non ha de ser bo, eu cambiaría o contrario, daría a volta. Justamente, se non está bo, non pode ser bo a nivel nutricional. Aí te me gusta. Como sabemos? Aquí non está che bo, non andamos con caradiadas. Trabalinguas. Home, non andamos con nada. Mirad aquí, por certo, ese loureiro xa, que empeza a quecer nese aceite, vale, ese tomiño, ese romeu, ese allo porro, que vamos a seguir cortando con ese allo e ese apio que imos meter. Porque agora a cousa ben sinxela, que isto vai tostando a lume pequeno, vas meter por aquí o viño, por favor, o viño branco, que xa teño aquí o meu preto. Acordadevos sempre que isto falo moitas veces. Cando temos un poquichiño de viño e vemos que se isto ten moito lume, que neste caso está ben controladiño, vale, cortamos esa temperatura con un poquichiño de viño e tiramos millas. Isto para aí. Veña, deixame acabar de cortar. Bueno, entón, o que falamos, se está bo, ten que ser bo tamén, home, se podes apar aquí non está che bo, claro. Ten que estar bo, non podemos comer como un trámite, porque iso ao final, pois, necesitamos escapar despois con outro tipo de elaboracións que adoita ser, por exemplo, no fin de semana. Hai moita xente que ten unha alimentación moi diferente entre semana que o fin de semana. É moi estricto, o moi monótono, o moi aburrido. Exacto. Sí, é certo. É como necesito escaparme, necesito obter outro tipo de sensacións que a comida, porque non me permito sentir esas sensacións no día a día, polo tanto, en algún momento teño que sair por outro lado. Bueno, pois eso, quero que toda a xente que mira os Tachebó por primeira vez, pois xa pode aprender algo, que é que cociñar é algo que che vai a dar pois moitas cousas. Ademais, de pasar o tempo, de mover as maus, de darlle a imaginación ao cerebro, porque a veces cociñar tamén é abrir a leveira e dicir, aí che vai, facer un puzzle, facer un puzzle. Os cociñeros moitas veces estamos así e decimos, xe que, e sacamos unhas receitas. Eu fai pouco, cheguei a casa, estaba no supermercado, había, como me gusta esta, que pinta ten este chocazo, que cousa máis chula, que tal. De repente collín choco, vale? E teño unha coliflor na casa, vale? E de repente, choco con coliflor na vida. Metín choco, coliflor, saltei a coliflor ao vapor e metín despois aí con ese choco rustriño e tal. Un día fago, non vou falar máis, un día fago, xa verás. E quedou maravilloso. É unha receita que a priori parece que non pega. Que seguir unha receita. Hai moita xente que é o contrario, que estresalle moito o tema de improvisar e como non sei se vai a quedar ben, non o fago. Hai moita xente así, Claro, o que pasa que... O que non cociña casi. Claro. O que cociña pouco, estrésase. Pero cando se aprende, o sea, para ti, facendo coseros é como aprendes a cociñar, non? Totalmente, Lidia. O contrario, faz descubrimentos que non farías se sigues unha receita. O pé da letra, que ten que estar así, como non teño desto xa non podo facer, fáltame allo. As recetas están para ideas. Justo. Simplemente. Eso é como me gusta a min, pas ideas. Para que collas un pouco daqui, un pouco do Tachebó, un pouco da veciña, un pouco dun amigo, un pouco de mamá, un pouco...
e ter todo perfectamente listo. Eso é cociñar. E, sobre todo, disfrutar e saber... A min, sabes o que pasa? Isto, só a xente que cociñamos sabemos un pouco de que vai o tema. O cociñeiro, home, non sei se todos, vale? Un pouco de viño. O cociñeiro disfruta vendo comer os demais. Eu disfruto vendo comer os demais. E non é porque podría ser, igual inicialmente, cando era máis rapaz, un pouco por ego, a ver se o fixe... Ver que pasas tempo, porque a cociña, dicímolo moitas veces, por moito que tal un guiso, en 3 minutos non se fai, vale? Eso está clarísimo. Evidentemente, se chegas a casa, colles unha leituga de bolsa e botas un pouco un preparado dunha tal se que, pois podes comer mellor, e xente come mellor, peor, pero non o vas a disfrutar exactamente igual. É verdad que cando faz unhas recetas como esta, pois media oriña, mas despois ese lume, tes que meter, e tes que telo, que hai veces que non o tes. Por eso falamos moitas veces de aproveitar, economizar o tempo con ese famoso batch cooking, que para min é unha auténtica maravilla, vale? Porque sin chegar a ser batch cooking, pois un día que temos tempo, o día que temos tempo de cociñar, facemos máis cantidades. Se imos a facer este coello, pois facemos o dobre de cantidade que nos leva máis ou menos ao mesmo tempo e conxelamos, non? Aínda que non sexa cociñar un día todas as elaboracións da semana, totalmente. Pois sempre podemos facer máis cantidade que precisamos. É máis, hai receitas, caramba, que na casa sabemos, a xente que cociña, a xente que non, xa lle decimos nós, hai receitas que gañan o día seguinte. O sea, ti tes unha receita... Hai moitas que sí, como? Para min os guisos gañan. Os guisos un día despois, este guiso de coello, deixo feito, deixo na neveira, e tres días na neveira pode estar, non te que conxelalo, 3 días, vale? O sea, pode comerlo o lunes e o mércores, incluso o xoves, non te pases, sempre ben refrigerado, en tal, vale, vidrio, a min gústame, ou un destes recipientes do vacío, maravilloso, pero escoita, métete xa a ese traballo, porque eso mete medo. É de verdad que non lle podemos ter medo de cociñar. Pero creo que hai que plantexalo máis polo proceso que polo resultado. Quero dicir, que hai que desfrutar do proceso de desconectar 20 minutos, 30 minutos das tarefas cotiás, decir, este é un momento que estou comigo mesmo, tranquilamente, cociñando, cos meus pensamentos, non? Independentemente de como saia o resultado. Creo que o proceso, máis que unha obriga, ten que ser algo para desfrutar. Totalmente de acordo. Mira o que estamos facendo aquí nós. Ahora vamos facer un pequeno resume, que xa metimos a xente unha lavazada así na cabeza de que hai que facer guisos, que hai que rirse, hai que cantar. Toda xente. Non, dixo Lidia, dixo Iván, que tiñamos que facer guisos, que era moito mellor. Estábamos moito máis felices todos. Sí, faime caso a min. Eu se non guisara, non había o bio, va, Viña así, como un larpeiro, pero viña así a ver que me dá. Pero así, desta maneira, ben rustrida, esa verduriña, mira que cousa. A cebola se metando un pouco máis, pero o apio e o allo porro tamén en tempo, por exemplo, son máis rápidos, máis... Aí van, están xa acaramelando. Entón, o que fago eu é coller e regresar ese coello. Mirade que, non sei se o dixen, pero pouco a pouco fun quitando primeiro os cachiños máis pequenos, porque levan menos helado que os grandes. E agora vounos meter aquí. Mirade que cor, mirade que cousa tan maravillosa. Vale, aquí subimos outra vez lume, ese pouca fariña que tiñamos vai estar aquí, e o que vou facer eu polo de agora, vale, é quedarme pelando nunhas charoubías. Sabes que a charoubía é un pouco así como... É unha raíz. Eso é, unha raíz. É como a cenoria. É que licuá. As raíces son diferentes cos tubérculos. Vale. É diferente que a pataca ou o boñato. Os tubérculos teñen máis amidón, as raíces teñen menos amidón, pero as raíces teñen máis fibra, máis auga, son máis lixeiras. Son diferentes. Isto fai un puré e fai unha cousa, unha pataca que mete medo. Así que deixademe un segundiño que ahora seguimos falando, deixamos guisar isto, voulle botar xa, porque metín lume a cachón, según lle meta e volva a ferver, como isto estaba ben selado xa ten os seus 10 minutiños de selado, pois igual con media hora vale, isto como son 15 minutos, según empeza a ferver, 5 minutos máis. Boto yo isto e chegamos nun chisquilichasqui para ter medio cocido todo ese guisote, ter tamén esa espinaca xa aí medio metida, os piñóns, e xa verás como acaba a receita. Chisquilichasqui! Estamos aquí, veña. Pois veña, que xa non queda absolutamente nada máis que un partido de pádel e acabar con estes piñóns. Xa verás como vai a historia. Os piñóns, que moitas veces é algo moi socorrido, esta receita, e a min encántame. Un pouco de ricota, requeixón, queixo crema, algo tal, unhas espinacas, un allo, salteas todo, un larpadillo eso de piñóns, e eso sabe que rabea. Con cualquier historia, un chiscotar, como unha ensalada así como medio quente, e máis as espinacas, son fan das espinacas, ademais de moitas verduras, e non me gusta que se pasen, vale? E xente dirá, que falábamos fai un pouco, xente dirá, bueno, eso podes facelo aparte e tal, sí.
Pero se estamos falando destes vitaminas, destas cousas que nos vai deixar... Podense comer en cru xa, directamente. Pódense comer en cru, exactamente. Non hai que pasarse tampouco, non? Hai unha cousa, non hai que pasarse co tema dos crus tamén, que parece ser que se comes moita espinaca cru ten moito non sei que. Os oxalatos. Oxalato! Estaba a punto de dicirlo e dixen, non mete la gamba, Iván, non digas esta palabra tan estrana. O oxalato é un inhibidor da absorción do calcio, pero bueno, que en principio nunha alimentación diversificada non hai ningún problema. Sabe de todo, macho. Non, de todo. Eu aquí tan tranquilamente todo o salato, xa non, pero é pola absorción do calcio e tal. Ponse con hai que meterlle unha bata branca. A ver, floreada e con aquí por nutricionista, Iván, non me estou para adorarte a ti. É maravilloso, mirade. Por certo, mira a charoubía. Parece pataca. Parece unha pataca, pero en cambio, non sei se é a mente que me estás dicindo, como me estabas a falar, que era máis parecida unha cenoria, estaba pelando nela como unha... Eu ulía a cenoria. A cenoria, vale. Guisadiña, aí, perfectamente. Aquí, chisco de lume. Se sabes como facemos isto, vale? Sempre un piñón. Non nos pasamos co calor, isto é moi importante, pero se pillan ese tostadiño, esa capiña por un lado e por outro, un pouco marronciña, un pouco tostada, é unha auténtica maravilla. Estamos aquí de acordo con iso, vale? Un pouco máis de caldo se quixéramos, imos probando de sal, sabedes que isto é pouco a pouco, esa charoubía vai collendo agora toda a súa cocción, está nese punto medio aínda turxente, porque lle quedan 4 minutos, ese repouso que lle ven moi ben os guisos, vai facer que todo quede no seu historiete, e o que facemos é botar estas folliñas. E vou unas ir colocando así, medio cama, medio tal, porque isto, según o tape, vale, según o tape, isto fai pup, e quedan sen nada. Nada, porque ten un porcentaxe de agua dun 90 e pico por cento. Canto? Non sei, 90 e pico. 90 e pico, non sei canto de pico. Vale, da igual, é moitísimo. E sí que é verdad, moitas veces dis, tes unha bolsa así chea de tal, e de repente queda, non é tal. Pero está tudo dentro, hombre, a fibra, vale? Así que, nós facemos unha cousa tal que así, para despois ir colocando, vale, en esa especie de vapor, mirade que non a estamos nin tocando, eu non quero botar máis auga, vale, máis caldo neste caso. O que vou facer é tapar. E agora, en 4 minutos exactos ou 3, vexo que eso murcha, apago, acabo de tostar estes piñóns que de vez en cando igual ainda pillo algún, ti máis eu, para isto temos somos preferentes. E dentro de nada, empratamos este guisazo con ese crocante por riba e a papar! Hoxe cociñamos coello con espinacas, piñóns e charoubías. Comezamos salpementando os anacos de coello para pasar por fariña e selar cun chisco de aceite e reservar. Ao mesmo tempo que picamos o allo, o porro e o apio para rustrir uns minutos xunto coas follas de loureiro, unhas ramiñas de romeu e tomiño, engadindo o viño branco para volver a incorporar o coello e o caldo, deixando cociñar uns 30 minutos. Mentres, pelamos e picamos as charoubías para na metade da cocción incorporalas ao noso coello e, por outra banda, tostamos os piñóns. Só queda engadir as espinacas, tapar e cociñar uns minutos máis para empratar o conxunto e comezar a papar. E veña, home, veña, a guisar todo o mundo na casa. Como que non? Mirade, hoxe guiso de coello, sen máis, pouca cousa, un par de cambios e banadas do estachebó que ten esa charoubía, esa espinaca, ese piñón, pero ao final de todo non deixa de ser un caldiño dos nosos, un coello ben guisadiño con eses torrados que fixemos ao principio cun pouquichiño de fariña e a partir de aí cocemos e a guisar. Guiso de coello do estachebó. Auriño! Quedou che boa, a salsa esa, sí. Ben, moito mellor.